Dito esto, o proxecto de estudio, pues, a raíz de perdón, lo hago por lo que bueno. A raíz de esto, é un proxecto de arte, realizado con outra compañía do grupo. Bueno, eu publicitarei máis do mundo de Picasso, vale? Ademais, non entendo, non vou facer cousas na aula, que haya un proxecto de Picasso, non é que significa que se vayamos a traballar de Picasso por outras áreas e outros aspectos, non? Entón, dito esto, salto ben os objetivos. Sí que lo menciono brevemente, ya que hay unas aportaciones familiares, pero toda la documentación, además está muy en internet, pero básicamente toda la información vamos a una vía llamada, una vía una exposición de Picasso, aparece todo lo que estamos ahí, a las lecturas se pueden relacionados con el tema y algunas actividades porque semanas, ¿no? Que algunas universidades tocar adiante. Bueno, o primeiro lo que sempre me o traballo é a figura de Picasso. Entón, vamos traballar as primeiras actividades, pero sí é certo que nós todos os días menos pois os acerca, non? Que teñen unha atracción especial. Ben, dito todo este rollo, que xa os situei, paso para a seguinte actividade, outra actividade de escritura, bueno, como que facemos todo en papel, e que pretende que os nenos se identifiquen. Isto permite, aparte do papel ou algo máis individual, que permite que estamos entre eles están axudando, nos aquí, máis arriba, estamos traballando con moitas cousas de forma organizada, que ten contas o que sempre nos dice que facemos as cousas, non? Aquí temos unha actividade de modo colectiva, non? Non se pode decir, pero igual, non? Hai unha imaxe de marca, onde Picasso, pois eles teñen que averiguar, non? O momento que se pega, que se les sabe que se apegan máis tratando todos, entón un pouco por descarte, non? A única imaxe que é a única palabra que desplaza a correcta, está ben grabando e probando. Ben, paso a seguinte, aquí está. Bueno, esto é unha biografía política, non? Esta que veis que falamos de Picasso, un pouco a conclusión de todo o traballado anteriormente. Bueno, un vídeo de Picasso, porque en esta guía, un pouco a conclusión de que era para eles Picasso. Entón, cada un foi aportando, van eles añadindo as cousas que realmente quedaron de Picasso. Por cuestión de tempo non me común. É un pouco para que eles seguimos xogando con as posibilidades que pagan as masas. Ben, aquí é un pouco para utilizar o recurso un pouco ir descubrindo a imaxe para ir dando sobre as formas, as cores, ata que finalmente pois imos descubrindo o cable de Picasso que xa hemos traballado anteriormente, o cable da nena no barco, e, bueno, por aí vai a